Dada a gran aceptación que tivo o curso de poda desenvolvido o pasado ano, o Concello da Pobra volve a ofertar esta acción formativa. Moitos de nós temos unha horta, pero non temos esa formación ou non sabemos facer ben ese traballo de poda, non? E moitas veces perxudicamos máis que nada, máis que facerlle un ben, perxudicamos a boa marcha da árbore, non? Entón, bueno, tuvo moi boa acollida, decidimos que repetilo este ano a cargo da mesma profesora e, bueno, ela se chama Carmen Freire e ten moita experiencia, fai uns cursos moi interesantes. Desenvolverase nunha sesión teórica e 3 prácticas en diferentes meses segundo a mellor época para a poda das diversas árbores froiteiras. O inicio do curso de poda será en marzo, polo que aconsellamos ás persoas que se vayan a inscribir e que salgan elexidas por ese orde de inscripción que non poden as súas árbores froiteiras porque as clases prácticas escóllense das parcelas dos propios participantes para velo in situ, para ver realmente cales son as dificultades que atopamos cando estamos diante desa árbore. O Concello da Pobra decidiu este ano ampliar a formación nesta materia cun curso sobre enxertos para os que previamente xa realizaran o de poda. En ambos os dous casos ofertanse 15 plazas que se adxudicarán por orde de inscripción. Os interesados xa poden anotarse a través do enderezo electrónico medioambiente@apobra.gal ou nas propias dependencias de Medio Ambiente no Concello.